Eu son Mónica Brei, son produtora de mazá de sidra con produción ecolóxica de aquí da Estrada. Comecei no ano 2017 con unha incorporación por ser menor de 40 anos. Xurdeu un pouco, bueno, a miña sogra xa tiña algunha plantación, entón tivemos a oportunidade de alugar algunhas fincas máis e iniciamos os trámites para a incorporación, para mecanizarnos e demais, e unha vez que tuvemos o ok, pois tiramos para diante. Empezamos con unhas 5 hectáreas máis ou menos, agora mesmo temos plantadas 10, o que pasa que, bueno, non todas están en produción aínda, hai algunhas que aínda son maceiras pequenas. O Concello da Estrada é unha dos concellos que máis produción ecolóxica de mazá de sidra ten. Estamos unidos en cooperativa, entonces vendemos a través da cooperativa e esa cooperativa distribúe a fábrica. Estamos en campaña ahora mesmo, entonces o que facemos é facer unha pasada de limpeza do chan. Esa mazá do chan que se recolle clasifícase para sacar a que este podre ou a que non sirva ou a que sea demasiado pequena, e a outra envíase para a fábrica. Unha vez que temos a finca limpa e retirada toda a mazá que non poida valer, sacudimos os árboles, avaleámolos, tiramos a mazá no chan e recollemos toda a mazá que cae. Nos inicios, coa incorporación, o que fixemos foi mecanizarnos, porque evidentemente tanto terreo para solamente 2 personas, 3 nese caso, iba a ser un pouco complicado. Entonces, pois trouxemos a máquina, a verdad, comprámola un pouco a cegas, un pouco a través de internet, porque aquí non había ningunha. Foi a primeira máquina que veu para Galicia. Agora mesmo xa casi nos queda un pouco pequena, pero bueno, foi a experiencia piloto e, bueno, estamos contentos con ela. Eu entendo que cada vez somos máis, estamos máis preocupados polo que llevamos a deixar as nosas familias. Entonces eu, como nai, tamén considero que o mellor é coidar a alimentación dos pequenos e das nosas familias. Entonces eu creo que cada vez habría que ir ao mercado máis concienciado de comprar produto de proximidade, produto que non teña pesticidas, etcétera, etcétera. A certificación o que fai é o que nos dá é seguridade para a venta. O sea, nos podemos vender un produto sabendo que ese produto está certificado con un selo dun consello regulador, entonces de cara á venta, o que nos representa, por decirlo así de alguma maneira, e máis tamén o que engade valor no noso produto. Si nos gustaría dar un pasiño máis na transformación, estamos, bueno, sempre vas facendo probas, de cara a zumes, de cara a mermeladas ou xaleas ou algo así, eso sí que nos gustaría co tempo, por ter un pequeno obrador ou algo así, si nos gustaría.